Imos, pois, dar paso á segunda ponencia das xornadas para que temos con nós a Manuel Gago Mariño. Un home que é difícil presentar nuns minutos, porque, aínda sendo novo, ten unha longa traxectoria na vida cultural galega. Doutor en Ciencias da Información pola Universidade de Santiago, da que tamén é profesor asociado, pero, ademais, tamén ensayista, escritor, colaborador da Radio Galega, editor de premiadísimos blogs culturais, gastrónomo en todos os sensos da palabra, membro de diversos proxectos arqueolóxicos realizados en Galicia, comisario de exposicións e un longo etcétera. Así que eu, no marco destas xornadas, só quero destacar que ele é un membro fundador de patrimoniogalego.net, o catálogo social do patrimonio cultural galego, un proxecto de colaboración aberta que ten na actualidade pois, ao redor de 10.000 bens catalogados e que constitúe, que eu saiba ao menos, a primeira experiencia ao respecto na nosa comunidade. Para os que nos movemos un pouco nesta casa, Manolo Gago é, ademais, o director de culturagalega.org, o portal de divulgación do Consello da Cultura Galega, pero, sobre todo, é o tecnólogo, que o sabe todo, sobre a aplicación das tecnoloxías á cultura, e o que para min é máis importante da cultura ás tecnoloxías. Con el vos deixo. Pues moitísimas gracias por esta presentación que me deixaches abochornado. Bueno, moitísimas gracias por convidarme a falar aquí. Comentar de que cando estuve un pouco repasando o programa para ver como podía orientar un pouco a conferencia, é dicir, o programa inclúe un montón de fantásticas iniciativas vinculadas á participación do usuario no sentido da creación de contido, é dicir, da involucración do contido. Entón, pensaba que un complemento que podía un pouco contribuir desde a miña perspectiva, que non é de documentalista, nin arquiveiro, nin museógrafo, sino divulgador, era un pouco ver o punto contrario, non? É dicir, tecnoloxías que involucran ao usuario desde o museo, pero que involucran dunha maneira moito máis intensa que o mellor a percepción actual, tradicional. Entón, pensaba que eso podía un pouco achegar non un contrapunto, pero sí un complemento con respecto ao que vamos a falar. Si comentar antes un detalle con respecto a patrimoniogalego.net, que é unha cousa que quizás axude tamén aos debates que hubo aquí. Decir que, efectivamente, como Concha sinalas, pois estamos casi nos 10.000 bens catalogados. Un pouco os especialistas máis en patrimonio de aquí do equipo de patrimoniogalego.net estiman que en Galicia hai uns 40-50.000 bens. É dicir, estamos a un 18-20%, pero o interesante e o curioso é que ao chegar a 10.000, que é unha cifra relativamente grande, estamos dándonos conta dunha curiosa barreira ou brecha entre a participación cidadá e a amplitude dos catálogos. Aquí, calquera persoa pode anotar e pode marcar elementos do catálogo do patrimonio cultural, pero se facemos unha estadística nos damos conta de que ese resultado non é uniforme, é dicir, está moldeado socialmente. É dicir, aparecen máis, por exemplo, igrexas que túmulos, non? E aparecen máis hórreos ou lavadoiros que estacións de hígado bronce, non? Que non petrolíferos, sino outro tipo de elementos. Por qué? Porque hai elementos que requieren un coñecemento máis especializado e, ademais, están máis separados da percepción da comunidade ou da percepción social. Entón, simplemente, este é un discurso que ven un pouco a colación de que estes días escoitándonos, sinar de que aquí é onde estamos un pouco empezando na barreira entre os límites da participación cidadá e a necesidade de iniciativas máis programadas por parte de especialistas. Porque hai un momento no que a participación cidadá chega hasta un punto, pero é necesario, por exemplo, un caso moi curioso tamén, é que unha significativa parte dos bens están concentrados nas zonas máis poboadas de Galicia. É dicir, se un colle todos os 10.000 elementos de patrimoniogalego.net e os pon sobre un mapa, o que vemos é unha topografía do despoboamento galego actual, o que é fascinante, pero tamén nos revela como un mapa únicamente social vai a ter fendas derivadas da propia estrutura desa sociedade. Isto é unha cousa simplemente para o debate de cales poden ser os límites deste tipo moitas veces de catálogos ou as necesidades para complementarlos con outras cousas. Bueno, dito isto, pois vamos un poquinho ao que vos quería comentar.
que era un pouco tecnoloxías que en este momento están en demanda, que están en debate. Vamos a ver algúns exemplos de cousas interesantes e de conceptos tamén importantes. O primeiro é que, claro, en todo o mundo, no ámbito museográfico, hai un enorme debate alrededor da digitalización, pero sobre todo creo que hai ese debate porque a digitalización nos leva a revelar contradiccións a veces na forma na que temos concebidos as institucións ou a forma na que practicamos as cousas, ou paradoxas con respecto, é dicir, a digitalización é como unha especie de espello no que nos miramos e moitas veces eu creo que é moi interesante para calquera entidade cultural facer un exercicio de cal é a súa presencia na rede, que o que pode aportar e que o que falta, porque axuda moi ben hoxe en día a decir que unha gran parte da poboación xa ten unha certa lógica de internet, do consumo de internet, de acceder a información, fai visibles moitas veces as carencias e as demandas e incluso e tamén as potencialidades, por suposto. Eu levo traballando, como dicía Concha, en moitísimos proxectos vinculados ao mundo da arqueoloxía en comunidade. En casi todos estes proxectos, nos que se fan moitas visitas guiadas, casi toda a xente que ven a estas visitas guiadas, facemos enquisas e facemos preguntas a xente, sigue todos estes proxectos previamente por internet. É dicir, o feito de que toda a información este volcada en internet non é unha barreira para a experiencia física, é dicir, para acudir físicamente a un sitio a ver algo, senón que máis ben resulta todo o contrario. Isto é unha cousa que nos chama bastante a atención de como moitas veces a xente viña a constatar, de alguma forma, a sentir espacialmente algo do que xa tiña moita información previa. Entón, este para min é o principal, a idea que está detrás de que os museos realmente e as institucións de memoria non van desaparecer porque unha cousa non anula a outra. Creo que se complementan e, de feito, se complementan tremendamente ben. Pero, sobre todo, se complementan ben cando se producen determinado tipo de circunstancias. Este é un centro de interpretación, Alesia, que está en Francia. É un centro de interpretación que conmemora a derrota dos galos diante de Xulio César. É dicir, Alesia foi un castro moi grande, un oppidum, que basicamente está hoxe en día rodeado de campos de millo e o que se ve son campos de millo. Non é máis que campos de millo. E no medio deses campos de millo está este centro de interpretación no que non hai ninguna peza original, non hai ninguna, son todo reconstruccións, e aquí hai unha pequeniña un pouco reconstrucción do que no seu momento foron os campamentos romanos que asediaron Alesia. Este está en un espacio lonxe de todos os circuitos turísticos e diariamente no verán recibe alrededor de uns 30.000, 35.000 visitantes. E un se pregunta, que hai exactamente en Alesia? No que insisto que cando un sube, por exemplo, ao castro que está excavado, non hai ninguén, estás ti solo ali. É dicir, está todo o mundo concentrado en este espacio. Que hai en Alesia, basicamente, para que a xente vai a ir? Pois, basicamente, hai un relato. É dicir, o sorprendente da Alesia e da visita de Alesia, con independencia das condicións de musealización, é que o relato que está detrás é un relato tremendamente potente na cultura francesa. Un relato creado no século XIX, o de os nosos antepasados os galos, é idealizado, construído épicamente, e dunha forza tal na educación francesa e na cultura e na produción cultural francesa que, de alguna forma, a xente aquí acude a este espacio porque en este espacio hai un relato do que, de alguna forma, queren participar. E, para min, o Centro de Interpretación de Alesia está creado, creo que no ano 2003-2004, é dicir, un centro relativamente novo, pero tremendamente consolidado, asentado no seu público, pero basicamente creado por eso, por unha condición, porque hai un factor experiencia, porque creo que os individuos queren ser parte sempre dun relato coñecido, e o relato do mundo romano, o relato dos galos, é un relato que está tremendamente construído. Entonces, creo que no futuro o elemento da experiencia do relato vai ser moi importante para as institucións de memoria e para os museos. É dicir, o factor de que, máis alá de que ese lugar atesoura memoria e coñecemento, ese lugar xenera para nós unha experiencia, un relato. É dicir, xenera algo do que somos de alguna forma partícipes e vivimos. É dicir, eso creo que é un elemento moi importante. É dicir, somos capaces ou seremos capaces de darlle un sentido experiencial ás coleccións museográficas, un sentido no que a xente poda percibir dunha forma máis intensa ou quizáis dunha forma, cando digo intensa non quero dicir que leven un susto cando dan a volta, senón que podan percibir
máis conectados á súa vida ou máis conectados ao mundo que eles coñecen esas coleccións. E quizáis pase por aí un pouco o elemento. E con isto quero introducir unha reflexión. Estes días, preparando esta charla, estuve consultando as memorias públicas de unha significativa parte, sobre todo dos museos a nivel español, as memorias de actividades que están publicadas anualmente en boa parte dos museos e que están disponibles en PDF. Teño que dicir tamén que vou falar máis de museos que de arquivos porque conozco un pouco máis deso. Se me chama a atención as estadísticas de visitas e como funciona e as paradosas que están. Isto é un extracto da memoria do Museo do Prado do 2015, que é a última que está publicada. Aquí temos as míticas tablas de visitantes según días da semana e diferentes estadísticas de cruce. O Prado, a verdad que é unha maravilla, todas as estadísticas que ten sobre o uso do museo, percorridos, etcétera, etcétera. Nos veñen dando, pois, un promedio diario de 7.000 persoas, é dicir, que acaban pois tendo un total de 2.644.000 visitantes. Visitantes físicos, quero dicir, ao museo, non? Pero despois, claro, están o resto das estadísticas do museo. E temos estadísticas da web e das redes sociais. Hai que dicir que o Museo do Prado, polo menos na miña perspectiva, é o museo que ten o esforzo online o mellor do mundo. É dicir, é unha auténtica pasada e ademais é reconocido así por profesionais a nivel internacional. É unha pasada ao cambio que fixo precisamente en 2015 o Museo do Prado na súa estrategia digital. Entonces, claro, na estrategia digital vemos que na antigua colección do museo, que está a nos luz do que hoxe é a colección do museo, a galería online do Museo do Prado, en 2015 recibiu un total de 607.903 consultas na versión española, 129.052 na versión inglesa. En Twitter ten 670.000 seguidores diarios. En Facebook ten 316.000 persoas ao día de media en alcance, en reach, é dicir, na estadística de reach, de alcance de Facebook as publicacións, 316.000 persoas diarias. 316.000 persoas diarias. E a publicación con máis alcance de 2015 llegou a 3.793.109 persoas. 3 millones de persoas en unha publicación do Museo do Prado. Entonces, bueno, fala tamén precisamente o responsable aquí nesta mesma mesa no Consello, falanos tamén, eles falaba as cifras que teñan en Google+, Google+, saben que é unha rede que Google intentou poñer e que realmente non sei se ustedes teñen un perfil de Google+, pero se o teñen, a mellor ni se acordan de como se chega a él, por lo menos pásame eso, non? Pero me acordo que él decía, eles teñen 455.000 persoas en Google+, e cando dixo nesta sala, a xente se riu con Google+, e dixen, disculpe, es que a mí me rezan en Google+. E dixemos como que lle rezan. Claro, porque nós cando subimos un cuadro religioso hai moitísima xente de América Latina e rezan oraciones en los comentarios. Quero dicir, estamos falando de unhas cifras tan masivas que ocorren ese tipo de cosas. A pregunta é, non son visitantes estes tamén? A día de hoxe, a día de 2017, todas estas cifras, esta xente que interacciona con o Museo do Prado ou con calquer outro museo, non son visitantes. Si, aparte, por que o seguimos considerando como algo separado? Porque si empezamos a considerarlos dunha forma máis integrada, e non me digan que un visitante que vai físicamente presta máis atención, porque eso é relativo. Hai visitantes que prestan máis atención e visitantes que non prestan atención ou que só se fixan nunha peza ou que van a unha sala. É dicir, as consultas poden ser tan efímeras ou tan longas como no mundo digital. Porque si pasáramos a considerar a esos visitantes como visitantes de verdade do museo, como parte das cifras do museo, igual as propias estrategias do museo deberían redefinirse. Porque nos pensaríamos, estamos ofrecendo un bo servicio a ese visitante, igual que nos preocupa si ese visitante ten calor, si pode ir aos servicios, os baños están limpos, si hai guardarroupa, si hai servicios suficientes para él físicamente no museo. Nos preocupamos igual dese visitante digital e do que podemos facer con él. Porque, insisto, xa non estamos nun mundo experimental, estamos nun mundo no que as conexións por móvil en España se superan con moitas conexións con ordenadores de sobremesa. É dicir, un mundo no que internet está plenamente instalado. Entonces, aquí hai eu creo que hai unha revolución conceptual pendiente moitas veces en todo isto. E vinculado a isto, eu quería destacar pois dous elementos. O primeiro
é unha tendencia que está ocurrindo un pouco a nivel global e que é, de alguna forma, e que pode ser discutible, por suposto, pero sí que é unha tendencia, e eso sí que creo que se pode defender como unha tendencia. Nos pode gustar ou non nos pode gustar. Que, polo menos, o que está ocurrindo nos Estados Unidos, no Reino Unido, en museos como o Museo de Van Gogh de Ámsterdam, en diferentes museos, que é a medificación do museo. É dicir, o museo que empeza a convertirse nunha compañía de medios. O museo que se empeza a preocupar por producir contido para unha persoa que non acude físicamente ali, pero que inclúe xa no seu rango de medios. Non? O Metropolitan ten a 70 persoas no equipo en este momento, dirixidas por Sri Srinivasan, que era un antigo profesor de Columbia. A filosofía é moi curiosa, porque cando no Met ficharon a Sri le dice, pero non teño, chamaron e dicen, pero non teño nin idea desto de museos, e iso precisamente. E empezaron a construir cousas, non? Entonces, que se nota? En que medida os museos e os medios poden aprender, e os medios poden aprender cousas, perdón, os museos poden aprender cousas dos medios para difundir. Este é un exemplo do Metropolitan, precisamente, moi interesante, que se chama proxecto artístico. Básicamente, algo que ustedes a coñecen, que é pedirlle a unha persona que non é do museo que escolle unha peza ou que comente unha peza. Non? Eso é un formato relativamente conocido. Pero un resultado da influencia entre museos e medios é este detalle. A produción por temporadas. É dicir, para facer este proxecto, dos artistas, o Metropolitan decidiu seriar, de alguma forma, estes contidos e distribuílos de maneira seriada por temporadas cada ano e acumulándoos, por suposto, pero generando unha experiencia. E, ademais, utilizou unha cousa que non é moi habitual nos museos, pero é habitual nos periódicos digitais, que é o que se chaman audio slideshows. Que é isto? É unha cousa, a verdade é que é un proxecto moi bonito. Está na sexta temporada, non sei quen ganará ou quen morrerá nesta temporada, pero este é un exemplo do que falo. Un audio slideshow, que é unha cousa moi habitual no mundo dos medios e que aquí está aportado aquí. ¿No? My name is Barry X. Ball. I'm a sculptor. This Amarna period Egyptian fragment, it's balanced between this incredible idealization and humanity, the parts that were not there, the loss. You feel guilty saying this, give it even more power. Faz un produto específico no resultado da fusión entre unha voz en off e a fotografía tomada con criterios un pouco de prensa. This beautiful ridge line around the lips would seem to be something that would make it se generan pezas moi chulas que dan lugar a este tipo de interesantísimas fusións. Nos intentamos facer eso este ano con Galicia Zen, que foi unha exposición, bueno, ano pasado, que xusto se estaba inaugurando estes días, hai un ano, e intentamos unha estrategia basada precisamente en obxetos, pero de alguna forma transformar un pouco a idea dos obxetos e da forma que podíamos. Isto que vedes aquí, primeiro, así que decidimos non facer unha exposición convencional, senón ir por anacos. Entonces, un mes despois, un mes antes da exposición, sin dar máis información, difundimos un pouco primeiro difundimos o espírito da exposición. Isto eran 4 teasers, así desta forma. Este, por exemplo, para que entendades un pouco a filosofía.
E non dicíamos nada máis. Basicamente o que facíamos era, primeiro, trasladar un pouco a que era a filosofía da exposición, que era que os obxetos, de alguna forma, contaban historias, ¿no? Que contaban vidas. E a partir de aí, o seguinte que fixemos foi empezar a distribuir estes vídeos de 1 minuto de diferentes especialistas no que de repente abordaban un obxeto. Pois a cadea que se exhibe no Museo de Lugo, que se coñece co nome da Mariscala, supónse, afírmase que é a cadea co que estivo preso o mariscal Pedro Pardo de Cela durante a súa detención e co que foi levado ao cadalso para a súa execución a finais do ano 1473. A suposición esta, a crenza, fundamentase ante todo na longa tradición, tamén no nome, moi antigo. A primeira referencia documentada que temos do século XVII e xa aparece co nome de Mariscala. Por tanto, podes asegurar que a Mariscala é un obxecto dun gran valor referencial e non só na biografía de Pardo de Cela, senón tamén e, sobre todo, da propia historia de Galicia, porque nos conduce ata unha serie de acontecimentos que teñen lugar naquelas datas que significaron moito no cambio que Galicia experimenta no remate da Idade Media e no que, como é sabido, o mariscal desempeñou, xogou un papel importante. Este tipo de pezas foron producidas, isto é unha lección moi importante para nós, porque a produción deste tipo de material, ainda que é un pouco latosa, é moi, por exemplo, moi divertido falar con especialistas, porque lle pides 1 minuto, te contan 7 minutos, e te dicen, pero pensaba que me pedías 1 minuto metafórico. Non 1 minuto metafórico, 1 minuto de verdad. Pero este tipo de produtos permitían que a exposición se visibilizase na televisión, en moitos sitios, e despois todos estes produtos eran reaproveitados na app que a xente se podía descargar para acompañar a visita. É dicir, obxectos que se reutilizan e que se producen con calidade un pouco visual, pero para ser incorporados a un discurso de alguna forma museográfico, non? Entonces, isto é importante a hora de entenderlo, non? É dicir, estas pezas, cada unha delas, tiñan asociados este tipo de materiais de contexto. Outro exemplo de como os medios, de alguna forma, os museos empezan a construir produtos que cada vez son máis sofisticados desde o punto de vista digital e que teñen, de alguna forma, vida propia, que xeneran ese visitante que ten dereito a unha experiencia digital completa. Por exemplo, as liñas de tempo de arte. No Museo do Prado estamos falando tamén, por exemplo, dese tipo de itinerarios colaborativos que se exploran. Aquí, por exemplo, no Consello temos Atalaya, que é unha base de datos de arte contemporáneo, no que tamén, digamos, os usuarios poden, no que a través dun convenio que temos con un máster de arte contemporánea se explore e se debaten ese tipo de arquivos, ou, e quería chegar un poquinho a isto, a un tipo de fenómeno no que creo que as coleccións, pouco a pouco, museográficas ou coleccións de arquivos, como poden ir un poquinho máis para lá. Este é un experimento que nos facemos os epistolarios, o que lle teño non só cariño, sino que creo que é moi interesante, que é o interés por como poder reflexar unha colección documental de epístolas, de cartas. Como poder facer accesible, comprensible e utilizable un cruce de cartas entre diferentes persoas. Como sabedes, as cartas son un material documental de primeira orde, pero o seu acceso a consulta é complexo, porque as cartas falan en clave, moitas veces en clave familiar, en clave persoal, aluden a moitos elementos. Entón, de que forma se podía... Este é un pouco un experimento que estamos facendo aquí no Consello, que é moi laborioso, pero gracias aos documentalistas, vai avanzando. Este é un exemplo pequeniño, que son as cartas de Rosalía de Castro, pero aquí vedes un poquinho como planteamos nos este acceso a este tipo de documentación. Aquí nos aparecen os temas máis recorrentes que se falan nas cartas e en cales pode ser consultado, cales son os correspondentes máis habituais, pois, por exemplo, se por exemplo vemos a ausencia, non? Que aparece moito nas cartas, bueno, aparecemos nas cartas nas que está figurado aquí temos a carta, está transcrita, aquí temos tags que explican pois cuestións de contexto, aquí temos a carta original, que non pode consultar, se pode descargar, se pode imprimir.
E moitas cousas, por exemplo, están explicadas. Aquí temos esta carta de Rosalía, aquí temos Josefa Martínez, que se explica que tía Pepa para Rosalía, etcétera, etcétera. É dicir, hai un traballo importante de documentación que lle dá valor a este tipo de epistolarios. Entón, este é un exemplo de como podemos facer coleccións documentais accesibles que chegan moito máis a. O gran problema que ten o mundo digital o senala George Wayne, que é o director do Smithsonian, da institución do Smithsonian, fixe un libro maravilloso que vos recomendo, que está disponible en liña, que se chama Best of Both Worlds, o mellor dos mundos, sobre museos, bibliotecas e arquivos na era digital. Un libro fantástico, gratuito, que se pode descargar gratuitamente, no que explica cal é a súa filosofía alrededor de como levar o mundo digital. Por suposto, ele é super pro para o digital, pero señalaron un elemento que é quizáis moitas veces o máis difícil de gestionar desde o punto de vista das entidades, que é que o acceso á información digital, como eso que estades vendo dos epistolarios, moitas veces non respeta as fronteiras arbitrarias das institucións. É dicir, un usuario a distribución digital vai transformar todo eso. Isto vai ser, penso eu, o principal desafío que van a ter as institucións, asumir en que medida o seu contido vai deixar de ser seu ou de ser percibido como seu propio e fusionarse con outros. Falando, outro dos elementos que me gustaría señalar era o ban como experiencia, é dicir, como dicíamos ao principio, como unha forma de experimentar un relato. Me gustaría poñer varios exemplos de elementos. O primeiro é algo que seguramente ustedes coñecen ben, que é a realidade aumentada, da que se fala moito, aínda que se aplica pouco. A realidade aumentada nos permite cousas fantásticas nas nosas coleccións que realmente ainda están por explorar. Este é un software estupendo para traballar con museos guídigo. Aquí podemos ver un exemplo de realidade aumentada, de exemplos aplicados a museos. Vamos a ver algún exemplo aquí. Por exemplo, entender como un artista traballaba. Isto hoxe en día é moi fácil de facer. Aquí temos aquí a escultura. E aquí é moi fácil crearse o espacio para poder mostrar como... Este tipo de elementos hoxe en día, este tipo de tecnoloxías, realmente están sendo moi accesibles. É dicir, bueno, aquí podemos ver un poquinho eso, ese proceso de traballo. Pero, sin embargo, un pouco, ainda que estamos cansados de velas, nos gustaría moito poder ver máis o que estamos vendo antes, é dicir, temos aquí unha momia. Cousas que os museos, pois é difícil que podan solucionar, como que o acceso tridimensional ou o acceso a determinadas partes das cousas. Aquí hai moi con posibilidades lúdicas moi interesantes, ou, por exemplo, isto, que está moi ben. Capas de color. Vale, estas capas de realidade aumentada, creo que hoxe en día é algo que se pode facer con relativa facilidade. Hai software moi fácil para facer ese tipo de cousas, estes elementos de recoñecemento, e permiten ter outra visión de un pouco do museo, non? Especialmente con este tipo de elementos que creo que son fascinantes, é dicir, as Google Cardboard, que son gafas de cartón, é dicir, dun coste de aproximadamente 2 euros por tal. Isto abre un mundo para a educación absolutamente enorme para explorar. Nos aquí no Consello creo que vamos a poder explorar e facer algunha cousiña este ano vinculado a este tipo de cousas, pero sobre todo eso, nos permiten acceder, nos permiten ofrecerlle ao usuario cousas que de outra forma non poderían. Isto fixémolo
aquí no Consello con reloxo da Berenguela, que é un prodixio de enseñería de Sketchfab. Que é un prodixio de enseñería, pero que é inaccesible, porque as condicións de acceso a este reloxo son imposibles. Este é un modelo que levou un premio tamén internacional. E que pode ser visto en realidade aumentada, pode ser visto en realidade virtual. Este reloxo que está aquí na catedral. Vale, entonces, os técnicos puderon reconstruílo. É un pouco traballar con este tipo de experiencias que os usuarios normais non poderían acceder a este lugar, porque non está en condicións para digamos, para visitas públicas. O seguinte, vinculado a isto, é o que ten que ver xa máis con realidades inmersivas. Este tipo de realidades inmersivas, que en este momento están medrando moito porque hai un par de empresas que son Oculus e HTC que están facendo investimentos e están conseguindo unha experiencia de usuario moi interesante para isto, son quizás un próximo desafío. Isto que ven aquí é quizás un uso moi inteligente por parte dos museos deste tipo de tecnoloxías inmersivas. É un proxecto puntual que fixo o British Museum dentro do seu programa de digitalización e un dos experimentos que leva cara, digamos, establecer un programa con realidade inmersiva xa máis amplio, non? E que fixo? É dicir, a hora de escoller que quería experimentar, en vez de escoller, digamos, as zonas, planteouse que o que podía aportar a realidade inmersiva a experiencia do museo, a experiencia do museo físico, non? Entón, escolleu unha época que era a Idade do Bronce, que é unha época moi desconocida para os usuarios e que, por lo tanto, os usuarios lles resultaba difícil visualizar. E entón, nesa Idade do Bronce, o que fixo foi crear unha cabana na que os usuarios poden ver por fora e por dentro, e dentro dela estaban obxetos do propio museo. Entón, de alguna forma, o museo con isto complementaba a percepción do que había en sala. É dicir, exercía un complemento con respecto ao que se podía atopar na sala. É dicir, un complemento comprensivo. Vinculado a isto, este concepto de inmersión, en realidade, isto, por exemplo, é unha cousa maravillosa, unha cousa moi sinxela, moi maravillosa, que está nunha biblioteca que é a Libby Mill en Estados Unidos, unha biblioteca de carácter moi local, con fondos fotográficos. Entón, isto é unha instalación moi orientada a contar historias fotográficas para os usuarios. Isto se pode ver aquí. Fai no Second Story, que é unha das grandes casas de desenvolvemento de elementos interactivos para museos e para arquivos. There's hundreds of stories that illustrate the history of the county. And how do you choose? É un lugar no que pon a xente no centro. É dicir, isto está na entrada do arquivo. No arquivo é unha When especie de Second Story came in, selecting stories that were relevant and compelling, that made our job so much easier. We were very impressed with what Second Story brought to the table. It was very important to have a destination, not just a screen on the wall. Non só unha I think pantalla from na muro, opening sino day, un espacio que se pode explorar, que te rodea e te rodea cos fondos dese arquivo. It was intimate, transporting. I felt like people could really engage íntimo, in that space and sort of lose Entrando nun themselves for a usuario, period of nunha time. percepción concreta dun usuario. When you learn that there were people like you in the past, that they left behind Te parts vincula of con xente como a themselves, ti no pasado. that we all leave some sort of a footprint. I think that's exciting. And for me, that's what history is about. Creo que é unha forma estupenda ou maravillosa de abrir un arquivo, é dicir, de amosar as potencialidades dun arquivo. Outro elemento tamén vinculado a isto é un pouco a cuestionar un pouco o concepto de como é unha sala de consulta. Estos son no San Francisco, no Museo de Arte Moderno de San Francisco, hai este tipo de espacios no que están mezclado a cafetería con espacios moi relaxados nos que se poden consultar exposicións fotográficas a través deste tipo de dispositivos que emulan un pouco a ese tipo de cámara retro, con ese tipo de torca retro, e que permite unha experiencia da colección e do museo tremendamente moito máis relaxada, non? Bueno, como di convertirse no club do museo, non?
no pub do museo ou na casa de descansa do museo. É dicir, transformar o espacio para transformar tamén a percepción do que pode ser. Isto podes facelo porque hai un elemento interactivo que te permite explorar isto ao teu gusto. Ou un elemento que quizás é moi interesante porque podemos falar do último museo, da última xeración, que esta Casa de Historia Europea foi inaugurada o sábado pasado. Eu pude vela o domingo, estuve físicamente ali no domingo, vendo un pouco como é o planteamento museográfico. É un museo obviamente moi distinto, porque un museo de Historia Europea é un museo moi difícil de abordar. Entón, é un museo no que realmente é un museo moi presentista. Están presentes os medos, os racios do presente. É dicir, un museo que fala sobre todo do século XX, do século XIX e do século XX, pero un museo no que inicialmente, antes de lanzarse físicamente, se lanzou unha campaña casi maravillosa na rede chamada Coleccionar Historias. É dicir, esta é unha campaña destinada a coleccionar historias dos europeos e darlles un sentido común. Eso despois se pode ver na sexta planta. Esta é a campaña. Esta era a campaña. E foi unha campaña interactiva para que a xente pudese contribuir con historias ao museo antes da súa creación. Entón, este museo é moi interesante o seu planteamento por este tipo de cousas que despois están agrupadas todas na sexta planta e hai unha interfaz de navegación por estas historias moi interesante tamén na rede. Ten unha serie de problemas moi grandes. O primeiro que, por exemplo, se ti que falas galego non podes escribir ali, é dicir, só podes escribir nas linguas oficiais estatais e ese é un dos grandes problemas que ten o museo, pero está moi centrado en construir unha imaxe de Europa a través de elementos interactivos. Isto tamén é amosar a través da participación como os cidadáns europeos están conectados, o que nos amosa máis ben é como están as periferias separadas do centro de Europa. E é moi interesante porque en este museo é obrigatorio levar tablet. Dancho ao principio, e ese é un planteamento museográfico que é bastante agresivo desde o punto de vista, se non estás acostumbrado, é dicir, obligatoriamente tens que levar, bueno, dincho obligatoriamente, dincho, insisten 5 veces ou 15 veces, hasta que acabas levando a tablet. Pero realmente é necesaria, porque é un museo no que está basado non tanto nunha colección permanente, que non a vai ter, sino en elementos que van ir rotando con moita frecuencia. Entonces, non hai lapelas, non hai etiquetas das pezas, é dicir, todo se entende, se relaciona a través da tablet. Entonces, hai grandes dispositivos, grandes mesas, poden imaginarse grandes mesas nas que están todos os, por exemplo, libros que falan da Revolución no século XIX, todos colocados aí. E esos van ir rotando. Co cual, é dicir, a tablet exerce como unha especie de ancla entre o usuario e o discurso e lles permite a eles poder transformar con moita facilidade o relato que se va a facer. Este é un exemplo do que lles digo. É dicir, todo está en 3D, entonces ti estás vendo as vitrinas, ninguna das vitrinas ten lapelas, cada un destes elementos é seleccionado na tablet e aí é onde te explican un pouco todo, sin abrumar tampouco. Pero eu creo que é un exemplo do que van a ser moitos museos de maneira práctica no futuro. É dicir, este uso da tablet como unha maneira prácticamente imprescindible de moverse. Unha tablet que máis está vinculada con beacons, é dicir, con ela mesma te vai axudando un pouco, te vai cambiando en función de onde estás para axudar un pouco a entender a interfaz. A interfaz está moi ben feita. Pero ainda que o museo, e despois, claro, este tipo de museos realmente son instalacións nas que o concepto é puramente audiovisual. Podemos estar máis de acordo con isto ou non, pero o que busca realmente diferenciarse dunha colección normal a través de algo que non pode ser emulado nin nas casas, nin ninguna colección normal, non? Este tipo de elementos. Ou tamén lles quería enseñar outra cousa que ten que ver con isto e coa inmersión. Este é Sarah Kenderdine é unha das grandes diseñadoras a nivel internacional de experiencias museográficas
Entonces, isto que ven aquí é un proxecto fantástico sobre unhas grutas que están en China, unhas grutas budistas, de unha serie de eremitorios budistas. E nos fala tamén da idea de como no futuro os museos poden responder a cousas que o usuario non podería percibir de outra maneira. Isto é a instalación un pouco das grutas, que é unha instalación experimental, pero poden ver aí un usuario como unha experiencia no centro dese espacio. Aquí se marcan, bueno, é dicir, isto está moi ben señalizado, é dicir, aquí indica cal das grutas pertence cada unha das iluminacións, cada un dos frescos, pero hai cousas bastante interesantes, como, por exemplo, esta experiencia que poden ver aquí, creo que era aquí, sí. Non, é aquí. Que é o feito de que este é un menú, realmente, é unha interfaz de acceso ao coñecemento, pero o coñecemento está aquí. Cando ti entras, vislumbras isto coa luz natural que poderías ver na gruta, e entón esta é unha experiencia de realidade moi próxima ao que a gruta pode ofrecer. É dicir, este tipo de elementos. Este é un Xbox, está feito realmente o motor deste un Xbox, unha consola. E obviamente proporcionando todo aquilo que digamos que a realidade a veces non pode proporcionar, porque o museo ten que enseñar a mirar o invisible. Vou acabando. E o último que quería decir sobre isto, bueno, outro tipo de experiencia, por exemplo, esta experiencia no Centro de Institución de Rosa Parks. Como podemos transmitir a sensación de agobio de Rosa Parks, sabe que era aquela activista de color que foi a que se sentou no autobús, que era para blancos, etcétera, etcétera, non? É dicir, creo que os museos teñen que axudar eso, a transmitir o invisible, a transmitir o que non pode ser accesible, non? Entón, esta experiencia de realidade virtual introduce o usuario no autobús no que iba a Rosa Parks e a fai sentir como Rosa Parks se sentiría desde o seu propio punto de vista en ese espacio. Entonces, con independencia da colección documental, aquí temos unha historia que se está transmitindo. E, por último, un espacio moi suxerente que é se o museo emite e para a xente, por que non pode servir como marca dentro, incluso ou como servizo, fora de si mesmo. Isto é un exemplo dunha aplicación feita polo Smithsonian a partir da súa base de datos, coa súa colección de arquivo de follas de árboles. Entonces, aproveitaron esa colección digitalizada de follas de árboles, aplicaron un recoñecemento de follas e esta é unha aplicación que ti te levas polo monte que te permite recoñecer os árboles a partir da colección do Smithsonian. E o Smithsonian esa información a recupera e almacena e llevale para establecer de alguna forma pequenos mapas de distribución, non tanto o mellor da flora, sino dos movimentos dos usuarios en relación á flora. Pero permiten de establecer, é dicir, o museo dá cousas máis alá de si mesmo. Ofrece o seu coñecemento para interpretar o mundo e se convirte nunha ferramenta de educación informal, como que esa é, en realidade, pero potencia estes aspectos da educación informal. E non moito máis por ahora. Moitas gracias. Bueno, levantamos entón a sesión ata as 12, non? Que é a hora prevista. Convengan agora,